historias que demostran que a curiosidade non entende de idades. E o noso seguinte convidado ten 80, está xubilado, xa veremos de que maneira está xubilado, pero bueno, pero segue estudando, como quen acaba de comezar. Ele apaixonouse polos idiomas, aprende varios ao mesmo tempo, e marchou, este é o dato importante, marchou de Erasmus a Budapest. Hai nada, está volvendo agora do viaxe. É un exemplo de que a idade non ten que marcar o noso día a día, non? É un verdadeiro placer, Miguel Justo, benvido ao noso plato. O placer é meu, moitas grazas por invitarme a vir. Que maravilla, mira, é que estou vendo as fotos túas da túa viaxe de Erasmus. Foches de viaxe de estudos a Budapest, a Hungría. Budapest. Hai nada. Hai nada. Eu penso que precipiteime un pouco en facer esta viaxe. Debería esperar 20 anos e dicir a escola se me podían mandar de Erasmus e si que sería unha bomba Erasmus aos 100 anos. Erasmus aos 100 anos. Pensas que te adiantaches bastante, non? Pero mira, eu vou te dicir unha cousa, é que claro, ti, cando dormes? Pois dormo bastante. Ah, dormes bastante? Sí. É que faz máis cousas que unha persoa de 30 anos, por eso quería dicir. Sí, o día faise corto para as cousas que quere facer pero trátase diso, de non aburrirse. Claro, a creatividade e a enerxía non se xubila, verdade? Hai No seu que caso. estar activo, sí, é verdade. Como comezou vostede? É dicir, vostede é enxeñeiro naval. Podes actuarme, se queres. Podo actuarte, vale. Ai, mira, estamos vendo unha imaxe, por favor. Non sei se vemos unha imaxe túa de cando és pequeniño. Ai, cando eras pequeniño. Que maravilla. Isto onde é? En Ferrol? Sí, era moi típico facer este tipo de fotos cando era un rapaz. Que bonitas son. Aí tiña... Mira, esta foi na Mili. Meu pai foi capitán de artillería entre moitos oficios. Estivo con moitos oficios aí xurando bandeira. Claro. Nevou, estábamos en Parga. Algúns compañeiros caeron desmayados polo frío. Polo frío. Esa foto na librería. Éramos 8 persoas traballando. Claro, contemos que teu pai tiña unha librería. Ti é xubilado de Astano, verdade? De Astano, sí. Traballaches toda a vida ali. Sí. Pero tiveches esa doble vertente tan interesante que por un lado tiñas o teu traballo fixo, verdade, como enxeñeiro, e por outro lado tiñas ese mundo de vivir as mil vidas cando les os libros, non? Sí. A túa curiosidade despertou aí ou xa eras de neno moi curioso? Sí, eu nacín entre libros. Meu pai abriu a librería no 1950, tiña eu 5 anos e creíme entre libros. E tive en sorte porque eu tiña cataratas, operaronme, tratei co ciruxán que me operou, a Seguridade Social págate unha operación para que vexas mellor de lonxe, pero me paso o día lendo, quería ler de cerca e conseguín, pagando a diferenza, que me poñeran unhas lentes que me permitan ler sin gafas. Claro, porque ti les a diario. Continuo, sí. Continuo, desde que eras pequeno. Menos cando corto a erva. Cando corta a erva, como estamos vendo nas imaxes, aí non lees, non podes ler, non podes simultanear. Entendo perfectamente. Sí. Pero mira, que lle dirías á xente? Porque eu, claro, de repente, non é que ti te puxeras a estudar idiomas agora. Non. Levas moito tempo aprendendo toda a vida, verdade? Aí está. Eu teño que falar da escola, que foi quen me mandou a Budapest. Ajá. A Escola de Idiomas de Ferrol. Efectivamente. Verdade, sí. É fenomenal. Dende o profesorado, a maioría delas mulleres, moitas delas, sobre todo as que imparten alemán, fillas de emigrantes, que penso que ti viveches un caso parecido. Sí, sí. A nosa directora é americana e fala un galego que xa quixéramos moitos falar desa maneira. O caso que ti disfrutas moitísimo indo á Escola de Idiomas. Pois sí, porque teño unha profesora moi divertida, reímonos moito na clase, fai falta reírse. Outra profesora de alemán, que chamase Cani,
xubilouse e vai todas as semanas, ahora pasou de ser profesora a ser alumna. E vai na escola, na cafetería, hai moitísimas actividades culturais, entre outras cousas, pois hai o que chamaríamos un bar, unha mesa de parroquianos, onde se fala os diversos idiomas que se imparten na escola. Vai todas as semanas a axudar a xente a falar alemán. Que ese tan entretido e tan bonito, ti que dirías a xente que se xubila ou a xente que non estea xubilada, que lle dirías para que se sigan formando? Porque eu vexo que estás moi experto, tes unha enerxía tan diferente, porque claro, satisfaz en todo momento esa curiosidade. Porque hai moita xente que di, eu agora xa non. Que lle dirías a xente que non está aprendendo? Eu penso que o meu caso non ten nada extraordinario, porque antes a xente tiña moito traballo, pouco tempo libre, chegaba a edade de xubilarse, a mellor non había aficións, aburríanse, metíaste no bar, un verdadeiro desastre. Eu penso que a xente hoxendía pois fai moitas actividades, non che podes quedar na casa. Eu propúxeme andar todos os días 6.000 pasos. ¡Hala! Este ano levo 730 kilómetros andados. Pero leva la conta. Paso a paso. Calcúlalo todo. Non a levo eu, a levo a móvil. És ti o que dis que és disperso? Ou és demasiado creativo, queres facer moitas cousas e non che dá o tempo? Sí, eu póñome con unha cousa e non sei cambiar a outra. Digo, a hora de acostarse non fixe máis que isto. E agora voulle dicir, lieben Sie das Leben? Lieben Sie das Leben? Ich liebe das Leben. Ama a vida. Preguntei en alemán se ama a vida, efectivamente, que él ama a vida. Pero que maravilla que esteas aprendendo idiomas todo o tempo, pero aparte faz moitísimas outras cousas. Sí, pero o proxecto Erasmus ten moita recorrido. María Xosé viaxou por todos os países do mundo, casi podese decir. Que interesante ter esa compaña, esa xente cerca. De feito, dixeme un paxariño que vostede está chegando ao máximo xa do nivel da Escola de Idiomas de Ferrol e que lle dá mágoa rematar e que vai seguir. É así? Eu penso que estou sobrevalorado. Eu tiña que estar un curso por baixo. Tive o examen ontonte un verdadeiro desastre. Teño moito que aprender. Penso volver, por suposto, ano que ven. Pero con eses ollos de curiosidade, eses ollos que ten uns ollos moi bonitos, que lle diría vostede a xente que de repente di éme demasiado tarde para aprender? Nunca é tarde. O de tarde piaches hai que procurar non deixarse ir pola idade. É dicir, eu sou un vello, pois, a esperar a morte. No, de eso nada. A ti non che dá tempo que estás moi ocupado. Verdade? Sí. Mira, a túa señora, a túa muller, dixo que non quería que falaras moito dela, pero estás felizmente casado e é unha compaña maravillosa tamén. Bueno, ela non quere que fale dela, pero teño que dicir que con 4 fillos e traballando fora, porque traballou na xunta, nos departamentos máis difíciles, os levou ela. 4 fillos, traballando fora, levando a casa, fixo a carreira de abogado. De abogada. E entre os dous levabades a vida en común que podíades, porque ti traballabas, ela traballaba, e mentres tanto os fillos íanse criando. Esa vida de túa como enxeñeiro foi dura? Non podo queixarme. Quizá a Mili foi o máis duro, porque estábamos en Parga e ali o clima apretaba moito. Pero non teño malos recordos, e agora estáse a falar en moitos países de volver a recuperar a Mili, e a algún xoven convendríalle sair da casa e probar o rancho. Consideras ti que debería de algún rapaz novo facer a Mili agora, non? Eso abre outro tema, que o deixamos aí para que a xente reflexione ou sí ou non, pero nós estamos encantados de terte hoxe aquí, francamente, porque dá gusto que esteas tan ocupado, que o pases tan ben lendo, francamente, este é o que queremos, a mensaxe que queremos dar hoxe, que estamos facendo un exercicio de memoria, queremos agradecerche que estiveras hoxe con nós,
Moitas grazas, Miguel. E eu quería... Isabel, perdóame, Dime. abraiada. Totalmente. Con Grazas, el 80 anos, Erasmus, a súa muller, 4 fillos e sacando a abogacía. Pero que facemos ti máis eu? Claro, non, a nós chegounos ben co que fixemos nós. Cada un ten o seu. Pero é admirable absolutamente. Eu, francamente, son moi fan desta xente que sigue tendo esa curiosidade e que atopa mil cousas que facer. Hai que levantarse, hai que